Saudamos neste con outra voz en Radio Voz ao noso convidado Ramón Sánchez. Ele é músico, poeta e vende a publicar Animálgama. Trátase de un poemario, pero digamos que o característico do mesmo é que está destinado ao público infantil. Ramón, que tal? Bo día. Hola, bo día, que tal? Bueno, como é escribir poesía para pícaros? Pois é unha experiencia totalmente diferente ao que viña facendo a toda agora, porque editar un poemario de corte erótico, outro de corte romántico e outro de corte máis introspectivo. E teño que dicir, para mí a sorpresa, que este foi o máis divertido de facer, porque diso se trataba, de que fose unha brincadeira, un divertimento para os nenos, tamén un aprendizaxe tamén. Sí, eso foi moi divertido. E agora, bueno, a ver as reaccións dos cativos e das cativas cando fagamos algunha presentación, que ainda non se fixo ninguna. Bueno, como foi a idea original? Como nace a idea de escribir poesía para nenos? Ramón. Pois cando empecé, a miña incorporación ao mundo das letras foi ser odio, porque eu xa tiña 39 anos cando empecé. Probei un pouquiño de todo. Poesía, relato breve, había certames a nivel nacional, tamén escribín algo en castelán ao principio, e presenteime un certame que había, creo que era en León ou así, para público infantil, e fixera un poema. Bueno, o poema non resultou premiado, e quedou aí, desde fai 6 anos ou así máis ou menos. A raíz do certame que a Fundación Neira Vilas convoca cada ano, pois dixen, vou rescatar e vou intentar crear un conxunto de poemas desa temática, de temática infantil, que é de poesía, o certame este. E xurdiu así. Acabei levoume a outro, levoume a outro, e de feito, neste libro, tivose que recortar a extensión, porque se facía moi longo. De feito, ainda me quedaron poemas que non se publicaron neste libro. Bueno, é moi importante nesta publicación contar tamén con ilustracións, e aí pues traballas cunha lucense que ten xa experiencia neste mundo, non, Ramón? Sí, Lucía Barrios, a verdade é que abrigou os textos dunha maneira que eu non podería imaginar nunca. Claro, a primeira obra publicada con ilustracións, non sabes como vai quedar. Pois eu teño que decir que fixe un traballo magnífico, está cheo de detalles, que ti lees o libro unha vez e volvelo a reler e atopas detalles nas ilustracións, xa dende a mesma capa temos aí unha galiña comendo millo frito, sabes, que está escrito aí na bolsiña, que ese pequeniño, que ao mellor pasa desapercibido. Non sei, foi moi fácil traballar con ela. De feito, desde a editorial deixaronme non levar o peso da edición, evidentemente, porque eso depende dos editores, pero sí que me deixaron participar, fixaron partícipe de decisións así, de isto podemos facer así, que che parece isto e tal. E o Lucía tamén comentaba a través do correo electrónico, porque isto, cos tempos que corren, xa non fai falla quedar en persoa moitas veces, todo se fai de forma digital. E comentaba ideas ou suxestións que tiña sobre o texto. Ela nunca dixo que non a nada, sempre se adaptou ao que eu lle comentaba ou que parecía que iba a ser máis axeitado para o libro. Así que moi ben, moi contento co resultado, moi contento, non teño nada que dicir negativo. Do seu traballo. E falabas dos editores. Quen edita Animálgama? Antela Editorial, que é unha editorial ourensá de Vilar de Barrio, creo que sei, Villar ou Vilar, creo que é Vilar de Barrio. Tamén, con ele sí que coñezos en persoa, a posteriori, non cando falamos de levar o proxecto a cabo, senón despois cando xa me entregaron o libro editado. Tampouco, só teño palabras de agradecemento a Miguel, a Alba e a Xavier. Desde o principio volcáronse co proxecto, están moi ilusionados. É o primeiro libro de poesía que edita, o primeiro libro de poesía da editorial, pero non tiña unha liña de poesía aínda, era todo narrativa.
moi ben tamén con eles. Bueno, pues abre camiño, non? Con esta, sí, esta publicación. Sempre se dixo que Galicia é unha terra de poetas. Pero, ollando o vaso agora medio baleiro, hai quen di que hai máis poetas que lectores de poesía. Por que costa tanto ler poesía, o teu entender, Ramón? Porque a poesía requiere un certo tempo, un tempo de pausa, de reflexión, de querer ler poesía tamén, porque non é doado. Empreganse ao mellor unhas palabras máis menos comuns, por dicirlo así, que na narrativa. Xente tamén ten un pouco de receo pois por iso, porque os tempos que corren hoxe todo é vertiginoso, todo é frenético, non hai tempo para pararse a debullar tranquilamente un libro, e ao mellor a narrativa sí que é máis propensa a iso, ti podes ler unha páxina, 2, 10, ou que sexa, e podes volver atrás, ou podes facerte unha idea xeral. Sin embargo, na poesía, como son textos máis reducidos, na maioría dos casos, tens que prestarlle máis atención a cada liña conta, cada liña di algo, sabes? Eu creo que por iso tamén é máis complicado para a xente. Bueno, decías que aínda non foi presentado, non sei se tes asendada algunha presentación, se cadra cerca do teu Carballo natal, hai xa algunha data concreta na que a xente que se achegue poda coñecer máis de preto Animálgama? Estamos agora pechando a ver se pode levar a cabo a Praza dos Libros de Carballo, que é a feira do libro. Non sei agora como, creo que lle cambiaron o nome. Antes era a Praza dos Libros, que é unha feira bastante recoñecida a nivel galego, e teño algunha invitación tamén a algún colexio para falar de poesía e motivar os nenos a adentrarse neste xénero literario. Pois é un bo xeito de facelo, a través deste libro, con ilustracións, Animálgama, que é así como se chama. Sí. Animálgama, que como se chama este primeiro poemario para público infantil do noso convidado de Con outra voz de Radio Voz, Ramón Sánchez. Algo máis que engadir, Ramón? Pois nada, animar a todo o mundo que quera chegarse a esta tolemia de libro, no que os animais están chalados, pois así, son irreverentes, divertidos, chalados, que se cheguen este libro quen queira, e a outros libros de poesía e de narrativa infantil e juvenil de escritores galegos, que teño que dicir, agora que estou metido un pouquinho máis neste mundo, que é impresionante o traballo que fan tanto escritores como ilustradores como editores. A verdade que sí, que hai de verdade unha boa canteira e hai moita xente que está facendo ben as cousas. Resta, como ti ben decías, non, animar a xente a que se anime a ler máis poesía. Ramón Sánchez, graciñas por estar connosco, autor de Animálgama, graciñas por estar connosco e sorte con esta publicación. Grazas a vos. Un saludo.